das 200 millas, das 200 millas canadianas, por tanto, no que é chamada área NAFO, justamente o pouco tempo de ser apartados deses caladoiros de Boston e de Terranova. Pois unha das alternativas foi a explotación dun peixe en profundidade, unha explotación que se desenvolve en primeira instancia fundamentalmente porque son os pescadores galegos os que están ali presentes e a desenvolven, e en pouco tempo se demostra que ten bastante potencial. Tal e como dixemos, ao mesmo tempo estamos falando de grandes barcos que traballan con aparellos moi potentes, que son capaces, por lo tanto, de obter grandes capturas. Estamos falando, por exemplo, dos implicados na actualidade do orden de 40 embarcacións. Non todas están permanentemente nesa zona, pero ao menos a mitade delas sí, e outras de forma parcial. Bueno, se empeza a apreciar ao pouco tempo que esa población empeza a mostrar síntomas de explotación intensa, e entonces a NAFO como organización, NAFO máis ou menos o que quere dicir é a Organización de Pesquerías do Atlántico Norte, é unha organización multinacional ligada a Nacións Unidas, donde os países implicados están presentes para tratar de establecer algo de orden no que é un escenario internacional. En NAFO se decide acortar as capturas, establecer cuotas cada vez máis limitadas e, sobre todo, na última fase, xa a partir do ano 2004, reducións bastante drásticas. Isto quere decir que para que a flota galega fose viable nese escenario tería que sufrir fortes restriccións, ou en número de barcos, ou en número de días de pesca, ou de calquera outra forma. E ao lado deso, toda unha industria que pode quedar afectada. Este é un exemplo moi claro, porque en realidad o tema de hoxe, o tema xenérico desta semana de sustentabilidade, é un tema moi claro onde temos un problema de recursos que están en peligro limitado, pero en peligro porque están intensamente explotados, e de o que digamos o aspecto humano, postos de traballo, rexións ou localidades moi directamente afectadas por medidas que van a entrar en vigor ou entran en vigor de maneira inmediata. Claro, calquer cousa que pase en esta dirección inmediatamente xenera alarma social. Incluso se pode engadir a este tema o tema que pode ser obxecto de discusión, o tema de faenar en grandes profundidades. As redes de arrastre, se alteran ou non alteran os fondos mariños, e como se procede en relación con isto. Bueno, pois é un problema onde aparecen todos estes componentes que nos estuvemos expoñendo de maneira xenérica. Impacto socioeconómico moi importante en determinada zona, neste caso en Galicia, particularmente na área do sur de Galicia, Vigo, etc., que é onde está o núcleo desta flota. Industria que está relacionada con todo isto, industria transformadora, conservadora, fileteadora, etc., fundamentalmente tamén nesta área de Marín, Morrazo, Cangas, Vigo, é a zona tamén máis afectada. Mentras que estamos falando tamén de recursos, de tratar de conservar unha población, unha riqueza que ademais está en augas internacionales, pero xusto lindando ca zona canadiana. Bueno, pois problema bastante complexo, porque ademais o fletán está pasando, non sabe de fronteiras, é dicir, pasa de dentro a fora das 200 millas, pero ao mesmo tempo os pescadores canadianos tamén se queren aproveitar desta riqueza
na medida que van conocendo as posibilidades e conocen as demandas que existen en diferentes mercados. Todo isto, o fletán exporta en cantidades importantes ao mercado asiático, ou é obxeto tamén, sobre todo en produto transformado, do propio mercado de aquí. Bueno, quero dicir que ten unha demanda bastante internacional. Propostas. Fundamentalmente, unha vez máis, o que hai que dicir é si os pescadores estuveran presentes nos procesos de diseño dos mecanismos de regulación, probablemente se hubieran adiantado moitos dos problemas que despois xurden cando se aprecia o impacto que pode ter unha medida deste tipo. Se legitiman moito máis as medidas e probablemente actúen eles mesmos con moita máis rapidez se hai que correxir algo nesta dirección. Hai cousas nas que eu non podo discutir porque non son biólogo de si a cantidad que se establece como tope de captura é a óptima ou non. Doutores ten a Iglesia, como se di nestes casos, pero dende a economía o que sí se pode decir é, bueno, se avaliamos o impacto non é o mismo que se produzca de maneira radical que de maneira secuencial. A capacidade de adaptación, o impacto socioeconómico é diferente según se produza dunha maneira ou de outra. Probablemente, en ese sentido, sempre o Consello de Economía metamos tamén estes datos socioeconómicos no momento da decisión e da regulación. A mentalidade, de todas as maneiras, que podo apreciar que nas propias empresas, nos propios pescadores tamén cambia. Aínda que os pescadores son tendentes a non creer sempre o que dicen os científicos, si aprecian, van apreciando a máis co tempo, que este tipo de informes teñen algunha consistencia, mellor ou peor. Ollo que o medio marino tamén traballan os científicos con moitas máis dificultades que no medio terrestre, é dicir, sempre nun medio máis hostil é máis difícil conocer, é máis difícil acertar, é máis difícil avaliar. Eles tamén o saben, tamén, por lo tanto, as estimacións son máis aproximativas. Probablemente isto produce un certo desencontro entre os pescadores que ven o día a día, lles parece que siguen atopando peixe, non existe tal problema, e o que é unha estimación rigurosa, con métodos de estimación que nos dice que sí, que a población pode estar nunha situación preocupante. Pero volvo, é dicir, presencia dos pescadores, introducción de datos económicos a hora de regular e, desde logo, si simplemente se dice unha medida que afecta aos peixes pero non se teñen en conta os pescadores, o desencontro casi parece evidente, é dicir, incluso a veces alarma social, na medida que se dice, bueno, hai que erradicar este tipo de pesca e resulta que detrás dese tipo de pesca hai 4.000 postos de traballo directos ou indirectos. Bueno, pois naturalmente que isto pode provocar alarma, por lo tanto, cada medida que se tome haberá que ter en conta o componente biolóxico e tratar de recuperar a especie, pero tamén ese componente económico. E no componente económico, eu volvería á mesma idea, tratar de establecer mecanismos que alivien sempre esta situación. É dicir, por exemplo, ese tipo de empresas de certa dimensión poden asumir perfectamente dereitos de pesca transferibles, de maneira que se hai que reducir a propia venta de dereitos, en determinado caso pode permitir axustes bastante naturales, como ocurre en outros sectores económicos cando o mercado non dá máis de sí. Introducir ese tipo de instrumentos, cousa que o mellor, desde logo, me parece que non é o que hai que facer en escenarios máis cercanos, pero se falamos desas dimensiones,
existen formas de proceder que poden anticipar os impactos e a alarma que pode crear cando se dice se reducen as cuotas a mitade de hoxe para mañán, ou hai que erradicar determinado tipo de forma de pescar, porque aínda que poda haber moitas razóns para elo, cando hai unha inversión detrás, cando hai postos de traballo detrás, eliminar de golpe esta circunstancia é un coste que alguén ten que asumir, ou os propios implicados ou a sociedade en forma de axudas públicas, subsidios ao paro, etc. É dicir, que é un problema significativo, pero ao mesmo tempo ten sido nos últimos anos un dos elementos máis activos dentro que a pesca conservadora galega. Moitas gracias, profesor Varela. Creo que aprendimos moito, pero nesta situación da constitucionalidade, do nivel constitucional, a participación na legitimación do pescador, que entendo que é o armador, porque o pescador é outra cousa, posiblemente, pero o armador na regulación do seu nivel de actividade. A mí chócame, non sei se é unha cousa exclusivamente de formación profesional, pero chócame que nos primeiros 10 anos de entrada de España na Comunidade Europea había unha certa internacionalidade dos nosos armadores, Vigo, A Guardia, Ribeira, Marín, etc. E sobre todo tiñenlle moito cariño o caladoiro canario sahariano. A partir de un cambio político, empezouse a decir que a culpa tiña Europa, que non podíamos ir a pescar ali, que había que destruir flota, que non se podía facer nada con os demás elementos, que ese caladoiro estaba perdido, e despois descubrimos, casi como unha especie de loita patriótica galega, descubrimos que ese caladoiro está vivo, que pescan os japoneses, os coreanos, os mercados asiáticos inundan eso, que sí que hai unha serie de situacións. E despois, cando ves os armadores de Ribeira ou de Guardia e os demás intentando que se novamente permítase a situación das sociedades mixtas, con vistas a que esa flota que iba a ir por desguace, que posiblemente poden outra solución, dicen, non é posible porque a Comunidade Europea non o permite, etc. Bueno, ven o Prestige, e o Reino de Marruecos escolle unha serie de pescadores galegos e dices, vide, e nadie supuxo. Entonces, supoño, non sei se despois do cambio político que temos parece ser un próximo acercamento a esos países, ou por lo menos non a agresividade por parte nosa tan colonialista como tiñamos, posiblemente pódese novamente facer cousas a nivel do noso de Galicia sin ter en conta toda a situación da legislación de Bruselas. Sabendo que nesas zonas, no fondo, podemos entenderlos muitísimo mellor que os demais porque son todas de tradición jurídica francesa. Entonces, o Código Mercantil é o mismo, a situación de estruturas de inversións e de tal, é igual, pero tamén quero dicir que os armadores nosos protestaron nun momento determinado e despois ven un conselleiro de pesca novo que daba a impresión de que lles dei tranquilados, non os preocupedes, pades ter axudas por outra parte, estamos aí nun algo que, pois que non estamos no sector, danos a impresión de que aí hai algo escondido que non entendemos moi ben. Bueno, primeiro me gustaría definir ese escenario internacional tal e como vexo. Dixen en algún momento da presentación que nos últimos 30 anos estuvo xenerando un novo orden pesqueiro internacional. E en isto, claro, hai que entender tamén o papel, as aspiracións que podan ter os países en vías de desenvolvemento. Logo, en cada caso concreto, como isto, probablemente haxa datos que
a vostede como a min se nos escapan ou que non conocemos de primeira man como para poder avaliar se nun momento determinado mellor o que está desvariando a situación pois é un tipo de enfrentamento personal ou un tipo de interés moi localizado que o mellor non conocemos ben. Pero, en todo caso, hai música de fondo, e a música de fondo ven en este sentido, me parece a mí. Novo escenario internacional que implica que países, en algúns casos como Marruecos, países que tiñan pouca flota, que teñen recursos pesqueiros abundantes, porque é unha zona rica, iso que nos dicen os biólogos e os expertos en estos temas, en determinadas especies, é unha zona que ten moitas posibilidades de pesca, descubre que ten soberanía sobre alo menos 200 millas dentro dese territorio. Por lo tanto, trata de sacar ventaxas. Se non ten flota, trata de conseguir alguna ventaxa en acordos internacionales, en acordos pesqueiros internacionales, con unha serie de contrapartidas que pode ser de diferente tipo. Primeiro, normalmente eran pagar determinadas cantidades ou contrapartidas comerciales, cada vez máis contrapartidas tecnolóxicas, contrapartidas de poder enrolar nos barcos que estaban ali presente tripulación, neste caso marroquí, ou de outro país e outro caso. E finalmente, tamén estes países, na medida en que se van desenvolvendo ou van xenerando determinadas empresas deles, pois aspiran a acceder e a colocar directamente en os grandes mercados europeos, como dixemos antes, e parece que quedou patente en algúns datos, van a tratar de acceder a esos mercados. Claro, esa é a súa aspiración, non? Este escenario, é dicir, poderíamos ver con ese cambio nos últimos 30 anos que vamos, donde hai países que xa tiñan flota e que, por tanto, se ven beneficiados claramente, tiñan posibilidades de explotar inmediatamente os seus recursos, pero hai outros, fundamentalmente países africanos e algúns latinoamericanos, que non tiñan esta situación. Por lo tanto, que dan paso a terceiros países de diferentes formas, ou en acordos bilaterales, ou desenvolvendo, país a país, quero decir, ou ben desenvolvendo sistemas de empresas mixtas, ou abrindo sistemas de acordos, de dereitos que venden, negocian con eles. Calquer forma, como fai Namibia, por exemplo, como fai Chile, que abriron ese tipo de liña para atraer outras flotas a cambio, naturalmente, de algo, non? En general, en esa confrontación norte-sur, en esa confrontación de globalización, todos os países en vías de desenvolvemento tratan de aferrarse a aquilo que teñen máis a man, como son recursos naturales, agrarios, pesqueiros, etc. E tratan de buscar solucións que lle permitan acceder a eses mercados europeos que, ademais, moitas veces se lles pechan por determinadas vías. Probablemente temos que entender ese escenario e probablemente debemos ter, e tamén os nosos pescadores que se moven nestes escenarios internacionales, que a cooperación é moi positiva desde o punto de vista tamén de conseguir ventaxas compartidas. É dicir, un dos principios que se citan é acceso a recursos por acceso a mercados, ti me deixas acceder aos recursos e eu te deixo acceder ao meu mercado, ou ben algún outro tipo de cooperación tecnolóxica, formativa, etc. De maneira que fundamentalmente, que fai un país desenvolvido? Pois fundamentalmente domina a tecnoloxía, controla máis ese tipo de aspectos científico-técnicos ou máis profesionales, e ao mesmo tempo, pois con isto consigue tamén acceder aos seus recursos, é dicir, pero ventaxas compartidas. Nestes últimos 30 anos, en este mare magnum de cambios, moitas veces
non só no caso español, sino en moitos países, pois tamén hai actitudes de soberbia, non? O sea, detrás de decir, hai moitos países donde en moitos destos países os intereses pesqueiros, países africanos, países latinoamericanos, hai determinados grupos de presión, mafias locales, aproveitamento de determinadas rentas e determinadas cuestións deste tipo para uns poucos. Bueno, pois é posible que haxa escenarios políticos que favorezcan isto, pero desde o punto de vista máis global probablemente debamos entender este escenario de cooperación como un escenario que pode otorgar ventaxas tanto a uns como a outros, tanto como os que teñen capital e tecnoloxía como os que en este caso podan ter recursos. En este momento eu aprecio incluso cambios na mentalidade de empresas pesqueiras galegas e vexo como abren liñas tamén de cooperación, por exemplo, en zonas incluso do sudeste asiático, Timor, etc., aproveitando certos lazos tamén de tipo cultural, etc., como se van abrindo novos escenarios que permiten acceder a recursos que antes estaban absolutamente a desmán, pero a cambio de outro tipo de colaboración. A tradición, máis ben, iba en que o meu goberno negocie a miña presencia en este caladoiro porque son tantos postos de traballo, porque presionar para que se firmase un acordo. Probablemente cada vez máis o protagonismo sea un protagonismo máis diversificado, máis de gobernos sí, pero empresas tamén, porque son as que están ali presentes, porque probablemente cada vez haxa máis un funcionamento en base a dereitos de pesca que unha empresa adquire ou que adquire un compromiso de instalarse en un determinado país a cambio de algo, a cambio de ter unha presencia, unhas instalaciones, incorporar tripulación de ese país, pero ao mesmo tempo se conserva o mercado, se conserva a tecnoloxía e hai outra serie de beneficios para un país desenvolvido. Bueno, en todo caso, forma parte desta dinámica, non? Desde logo, o caso xa particular o caso do Banco Canario Sahariano, claro, aí efectivamente hai ademais hai outros datos que a min personalmente non teño a información suficiente. Desde logo parecen estar fora da racionalidade, no sentido de, bueno, Marruecos debe estar interesado en que exista colaboración, que exista acceso a mercados, que exista un desenvolvemento do seu propio sector, pero non simplemente botándote fora, e ao mesmo tempo a intensidade de relaciones que hai entre a Unión Europea e o Reino de Marrocos é suficientemente intenso como para pensar que a pesca non debe ser tan difícil de integrar nun campo de relaciones tan variado como existe entre fundamentalmente Francia, España e Marrocos por tradición e por moitas cousas, non? Desde logo a mí nunca acabei de entender onde estaba realmente a raíz do desencontro, non? Logo hai moitas máis historias de que efectivamente é posible que houbera un exceso de pesca ou que houbera ou que haxa mafias locales ou grupos de interés locales en ese país que están moi interesados en presionar en determinada dirección, pero bueno, o fundamental e o escenario parece que debería pensarse máis ben en que o entendemento debe ser posible. Boas tardes. Teño un par de preguntas cortas polo profesor Varela e a primeira delas é con referencia a algo máis cercano a todos nós, que son as nosas rías. Nós temos nas nosas rías aproximadamente en este momento 6.000 familias que viven directamente do marisqueo, da pesca artesanal, cunha facturación aproximada entre 12 e 15.000 millóns das antigas pesetas.
vostede, desde o punto de vista económico, cree que se pode obviar este renglón tan repartido económicamente nas nosas rías, olvidándonos tentando de manter empresas como ENCE, os depósitos de combustible do Ferrazo, despois da experiencia que temos co Prestige, os recheos indiscriminados da ría de Vigo. Si verdadeiramente podemos, desde o punto de vista económico, desbotar este importante capital social e económico tan repartido en favor de 4 empresas que sí, efectivamente, teñen un número de postos de traballo, pero non a cantidade que generan estes outros. Esta é a primeira pregunta. E a segunda, antes falaba vostede da apicultura, falaba precisamente de un renglón moi importante que é a do salmón. Pero si temos en conta que a alimentación destos peixes, vostede decía, faise a través de fariña do propio peixe, non de peixes, cantos kilos de outras especies son precisos para conseguir un kilo de carne de salmón, tendo en conta que en este sentido, igual que se fixou cos polos, esgotáronse as maiores pesquerías de anchoveta, por exemplo, do Pacífico as do Perú, a través de empresas nacionales e multinacionales, sin enseñarlle a xente que se podía consumir ese pescado en fresco, en conserva ou en outras maneiras, e, sin embargo, estamos desbotando unha riqueza inmensa, deixando sin comer a maioría dos povos do tercer mundo, do segundo e partes do primeiro, que non teñen capacidade económica para comprarse un kilo de salmón. Gracias. Bueno, si me permite, empezo pola segunda, porque creo que a contestación, ao menos no que podo decir eu, pois é algo máis breve. Bueno, en relación coa acuicultura, efectivamente, xa anticipamos que isto non é digamos, a galiña dos ovos de ouro, non? É dicir, isto ten limitaciones, restricciones, en parte derivadas da maneira en que hai que proceder á alimentación en granxa, e en parte porque hai efectos medioambientales que tamén hai que valorar, no que os residuos que se xeneran, etc. É dicir que unha das cuestiones importantes cando se procede digamos, a unha ampliación de instalacións deste tipo será pensar en este tipo de repercusiones e proceder a unha ordenación de territorio, porque tamén estas instalacións entran en competencia con outros usos posibles de pesca, de marisqueo, de turismo ou do que sea. Por lo tanto, hai que ordenar o espacio litoral e saber onde, como e en que cantidad se poden facer instalacións destas pensando en o que é económica e socialmente viable. Respecto a cuestión ademais, de outro tipo de problemas, en canto isto aprendimos en terra, e esperemos que xa que o aprendimos en terra se anticipen as situacións no mar, porque hai investigación en estas direcciones, naturalmente que se estudian patoloxías, os peixes en granxas teñen que estar sometidos a algún tipo de cuidado sanitario, vacunas, etc. É dicir que van a asimilar determinados produtos que para tratar de conservar un nivel sanitario adecuado logo se van a transmitir á cadena alimentaria humana. Por lo tanto, hai que ter en conta todo isto. Problemas de tipo vacas locas non se teñen producidos nos peixes, pero si non se controla, que naturalmente se poden aparecer cuestións en ese sentido, e por suposto que a acuicultura é susceptible tamén de ser utilizada ou de ser, digamos, lugar para experimentar con novas especies, con, digamos, tamén produtos transxénicos na alimentación dos peixes, etc. O sea que, efectivamente, é un tema que ten moitos aspectos delicados. Dentro do que é un tema de futuro, se pensamos en que estamos cunha población mundial crecente e que hai que buscar soluciones de abastecemento para esa población mundial crecente,
pero hai que saber de que maneira, con que restricciones se pode facer. E, naturalmente, que todos esos problemas, sobre todo cando afectan a determinadas especies e a determinados lugares, pois entran dentro dos conflictos norte-sur, dos conflictos países desenvolvidos e subdesenvolvidos, que naturalmente hai que ter en consideración para poder regular adecuadamente. E respecto da primeira cuestión, eu empezaría por unha dos asuntos, dixo vostede, capital social. Bueno, efectivamente, creo que unha das maneiras de abordar este tipo de problemas, cando falamos de espacios naturales, de riqueza natural, de recursos naturales, é pensar que temos un capital social, algo que é, de entrada, patrimonio de todos. Cando decimos capital, quere decir que é susceptible de diferentes aproveitamentos en diferentes direccións. Se o vemos desde o punto de vista económico, que é onde o podo ver eu, por suposto que inmediatamente desde o punto de vista da ecoloxía, da bioloxía, nos chama a atención do que implica perder biodiversidade, perder especies, alterar ecosistemas, pero si o trasladamos a unha lectura económica que é a que a min me gusta facer porque é onde estou, pois de alguna maneira recollemos esa situación e decimos, bueno, ese patrimonio natural, ese capital natural nos pode permitir obter rendementos en moi diferentes direccións. Rendementos que non son exclusivamente explotación, producción, sino que son tamén disfrute de paisaxes, disfrute de naturaleza, calidade ambiental. Todo isto é obxecto e debe ser obxecto de valoración. Temos moi recente o caso do Prestige, é o mesmo, é dicir, estamos falando de un patrimonio natural afectado por unha catástrofe donde hai uns responsables. Vamos a falar dos responsables do barco, vamos a falar de que eso ocorreu e pode volver a ocurrir. Bueno, pois temos que valorar todos os danos que implica esta catástrofe. En calquera outro caso, pois eu diría que exactamente igual. E se somos intelixentes, pois debemos pensar en cal é todo o potencial que poda haber de utilización de determinados recursos. Eu, do caso de Ence, algo conozco, pero tampouco estou moi cerca del, pero si sei, por exemplo, que cando no ano 58, creo que foi no 58, me parece cando empezou todo isto, se fixeron os primeiros informes, 54. Bueno, en aquel momento, naturalmente, probablemente nin había sensibilidade social, nin había os coñecementos, o mellor, para facer unha valoración en relación con isto, non? Pero, incluso en aquel momento, algo se avanzou de que había determinados peligros. Pero, hoxe en día, naturalmente, que sempre que falemos deste tipo de cousas, desde a parte que nos toca, porque eu agora non podo falar do que implica digamos, o valor engadido da propia factoría, pero sí o que si hai que decir é que hai que poñer riba da mesa todos os costes que poda supoñer, ou todos os costes, incluídos costes de oportunidade, é dicir, cales son as alternativas, valorar as alternativas, valorar os diferentes usos que poda haber. Vostede dixo marisqueros, etc., e outros tamén, o sea, de disfrutes recreativos, turísticos, cantos postos de traballo se poden xenerar con outras alternativas, que implicaría eso? Claro, o problema é que tamén hai cuestiones iniciales de se pode rexenerar, hasta onde se pode rexenerar. Eu teño leído en algún informe, digamos, ou visto a hipótesis de que isto é irrecuperable, bueno, irreversible. Bueno,
Claro, se entendemos volver a situación exactamente igual a como estuvo no seu día, probablemente sea irreversible, pero outra cousa que non sea regenerable ou que non sea aproveitable en outra dirección, e por non falar de polo mundo adiante, e desde logo por España adiante, hai situaciones en que outras alternativas regeneraron zonas deterioradas, ambientalmente moi deterioradas, e hoxe son obxecto de, por exemplo, de moito, non só de disfrute dos ciudadanos, sino de posibilidade de realizar outro tipo de actividades. Por lo tanto, todo isto hai que poñelo en riba da mesa e valoralo cando se tomen decisións. Isto é indudable. E non entro en cales poden ser as outras alternativas. Naturalmente que tamén, cando se valore, hai que entrar na valoración do que significan valores engadidos e aportaciones e postos de traballo que poda haber en relación co que é a propia industria. Eu simplemente quero dicir que desde quen está no ámbito da economía ambiental e da economía dos recursos, interesa poñer en riba da mesa que debemos contemplar este problema e este escenario, debemos contemplarlo tamén desde a perspectiva de temos un capital natural, como tratemos, como valoremos, como consideremos tamén nos nosos cálculos económicos e nas diferentes alternativas que queiramos estudiar, pois creo que é importante. Eu creo que isto é o que podo aportar. Hai outros casos, hai outros datos, outras cousas das que dificilmente podo falar con coñecemento de causa porque non teño toda a información, pero desde a perspectiva na que eu estou me sitúo, pois creo que é importante e é saludable que todas as alternativas nas que se pense para dar salidas ou viabilidades a esta situación da que vostede falou, pois creo que deben ter en conta estes argumentos tamén, estas valoracións. Unha última pregunta aí. Boas tardes. No, había xa esta señora Bueno, eu queria che preguntar polo comezo do coloquio, cando se falou do fletán, e que me extrañou bastante a resposta que deche sobre o fletán. Eu teño outra idea, que non sei se será certa, porque da verdad que das noticias que dá a prensa, pois me fío bastante pouco, non? E me parece que o que ti nos informaches aquí é un pouco a teoría oficial, non? Os galegos descubrimos o caladoiro, descubrimos que existían eses peixes que se podían comercializar, puxemos os medios para poder extraelos, que noutros países non se fixo, empezamos a explotar ese caladoiro, cando se veu que realmente fixeron os estudios, que realmente era rentable ir ali, o cal quería decir que tiña que haber uns stocks suficientes, pois se nos di que estamos sobreexplotando o recurso e que temos que abandonar o caladoiro. E esa é a información que se nos di oficialmente, pero o que nos din o sector é que detrás de que cando nos marchamos veñen os asiáticos, veñen outros países cos que negocia Canadá e que explotan ese caladoiro. Se nós o estamos sobreexplotando, quería decir que durante un tempo ten que haber vedas para todos, non para os galegos solamente. Entón, eu me pregunto, realmente ti pensas que hai política pesqueira no Estado español? Hai política pesqueira de parte da Xunta? Ou non? Nós non pintamos nada neste conglomerado mundial os galegos e entón non existir política pesqueira, pois tampouco temos nada que facer, ainda que seamos a primeira potencia, ou case a primeira, non sei se decir a primeira, pero case a primeira. Se comparamos pequenez de territorio con a importancia que temos na pesca, pois sí que case nos poderíamos situar como a primeira potencia pesqueira, non? Gracias. Bueno, contesto brevemente, a ver si pode quedar tempo para a seguinte pregunta. Efectivamente, todos conocemos a historia de acordo ca información que vamos recibindo, non? O sea que supoño que parece que si é contrastable que os
que efectivamente foi a flota galega que si desenvolveu ese caladoiro, e que no momento en que se empiezan a establecer cuotas, efectivamente, que pasa en NAFO? En NAFO está Canadá por un lado, está Unión Europea, que está presente como un todo, e logo países, por exemplo, países bálticos, Rusia, países asiáticos, eu non sei se están exactamente presentes aí, pero desde logo rusos e países bálticos ou algún outro país está presente nesa zona. En ese momento, NAFO, fundamentalmente, debemos pensar como é a situación. Claro, a Canadá lle interesa buscar socios que por pouco, é dicir, por pouca cuota ou por pouca presencia, fagan o xogo, non? Parece ser que, sobre todo na época do STAI, na época de, como se chamaba, Tobin, non? Aquel ministro canadiano, parece que esta foi a estrategia de tratar de desplazar a españoles. A posición europea, ademais, non é unha posición, eu dixen que había intereses diferentes, tratei de describirlo nesta situación, e en este caso en particular, pois tamén unha parte dos socios europeos estaban máis interesados en defender a política canadiana que en defender a política española. A partir de aí, hai unha segunda parte dentro desta, ese é o primeiro momento, que é o momento do aprasamento do STAI. Dentro do que é a cuota comunitaria, é verdad que España ten unha parte sustancial e ao mesmo tempo, pois tamén, naturalmente, que os pescadores españoles espabilan e buscan como asociarse con outros, por exemplo, rusos, etc., para ver si a partir de aí hai unha forma de conseguir mellorar as posiciones. Pero si é verdade que a presencia comunitaria en estes foros a veces é un pouco singular. É dicir, tal e como se dibuxa a veces a situación é en un momento determinado están todos reunidos na mesma habitación. A Unión Europea, como son socios diferentes, ten que, para en un momento determinado, coller e ir á habitación do lado para poñerse de acordo entre eles. E, mentras tanto, Canadá, cos outros, buscan a maneira de vamos a ver como fastidiamos a estes europeos. Bueno, isto é un pouco tal vez demasiado simple, pero se ten relatado algunha convocatoria, algunhas reuniones de NAFO, se ten relatado desta maneira. É dicir, as dificultades para poder chegar a acordos van por aí. De todas as maneiras, eu creo tamén que a posición española debe buscar unha cuestión importante no escenario NAFO. Ten que negociar directamente e moi fortemente con Canadá. Eu creo que isto é impepinable. Creo que afortunadamente desapareceu Tobin e creo que tamén hai en este momento outras tendencias, outros intereses, pero me parece que parte da solución ten que ir por ese lado. E desde logo tamén por unha maior presencia en este tipo de foros internacionales eu creo que deben estar moito máis presentes os pescadores en este tipo de foros para poder facilitar as medidas. Bueno, eu apuntei a dirección que me parece máis oportuna de que as estimaciones que se fagan teñan en conta datos socioeconómicos e, polo tanto, o que é toda a secuencia que se poda seguir cas cuotas debe ter en conta os impactos que se ocasionan, porque, o mellor, os perxuicios en términos de postos de traballo e de disminución da actividade son maiores que os beneficios de unha recuperación limitada dunha población de peixes en un momento determinado. Por lo tanto, hai que meter todo no mesmo saco. Como hai pouco tempo, se acaso logo podemos seguir falando algo máis desto.
casi atropelladamente, moi cortiño, e que xa me dixestes algunha das cousas que estaba pedindo, pero eu teño algo aquí sobre as piscifactorías estas monstruosas que está querendo a Xunta montar polas zonas limítrofes do norte. Entón, a min, bueno, primeiro dixeronme que é casi todo capital estranxeiro. Entón, non irá ser, pregunto, que estas sobreexplotacións que nos van a facer aí con capital estranxeiro non van a ser industrias de enclave como foi a nosa celulosa daqui que acabou coa nosa ría. Porque ao mellor resulta que vamos a producir para que eles podan recuperar eses terreos tan estupendos que teñen, volvemos outra vez a producirnos aquí os pescadiños deles que van a acabar de alguma maneira contaminando e tal. E despois, só unha fraseciña para terminar, a pesca de baixura nosa acabou coa presencia de ENCE e que a Xunta de Galicia o que quere é resolver os problemas sin resolver el problema. Ben, eu a primeira parte da intervención tampouco teño argumentos para decir si efectivamente é o que vai a pasar. Efectivamente, en este momento hai unha serie de grupos que dominan esa parte da biotecnoloxía. Por exemplo, aquí temos a presencia de Stolzifar en Carnota, pero bueno, en principio esas instalacións son unhas instalacións que, tal e como están funcionando, que son aproveitando tamén o espacio terrestre, de momento non parece haber demasiadas implicacións, pero sí que está claro que ten que haber unha ordenación e unha regulación, porque todos estes efectos dos que anticipamos antes, eu repito, non son biólogo, non son ecólogo, non teño argumentos para decir vai a pasar isto e tal, pero sí recollo que estou escoitando. Cada unha destas instalacións xenera impactos. Por lo tanto, hai que saber onde, cando e en que cantidad se vai instalar. Hai outro problema, o problema da nacionalidade. Bueno, tamén confío, aquí hai vos científicos, vos técnicos, esperemos que tamén existan boas iniciativas para que se podan desenvolver procesos completos, que isto é parte do éxito. Esta é outra parte da cuestión. Non poden aparecer, digamos, empresas de acuicultura de calquer maneira. Xa estamos falando dun mercado bastante denso, bastante completo, por lo tanto, hai que competir con unha certa dimensión, con unhas certas garantías tecnolóxicas de controlar todos os procesos. Sería importante que, habendo aquí, porque ao mellor outras cosas non, pero eu creo que sí, en aspectos de acuicultura, hai vos científicos, hai vos técnicos, si hai iniciativas, si hai capital, probablemente existan posibilidades de que esas iniciativas se podan facer desde aquí e controladas desde aquí. Por lo menos esa é a miña esperanza. Pois agradecer ao profesor Varela a súa intervención, a súa generosidade e extensión no coloquio, e recordarvos que a presentación de 2 minutos do Dicionario de Filosofía Galega.